Benvidos outro día máis á Horta de Cruz. Hoxe toca coller chícharos. En castellano creo que se dixis antes. Bueno, eu digo chícharos. Miradeos, para que vexedes como son. Preciosos, E hai que collelos a tempo, porque senón botan gusanos. Se deixan moito tempo, botan gusanos. Se collín uns poucos, pero agora vou coller máis, porque estes púxenos cando plantei as patacas. Entonces agora hai que ir recollendo para ir tendo. Que eu estes metos no congelador, Non pensedes vosotros que eu os como todo nun día. No. E aparte teño xornaleiros para comer tamén. Ves, hai algúns. Estes están moi flaquitos. Estes dentro de 2 días si valen para coller. Pero os que están flaquitos hai que deixalos. Ti sabes como é a canción? Unha canción que se canta aquí moito en Galicia. Eso de arroz con chícharos, patacas novas, repolo de betanzos, e máis cebolas, e máis cebolas, e máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. Estou afónica, non podo cantar. Non se me dá o cante. Hai unha diferencia exagerada de comer estes chícharos aos que se compran como do día á noite. Isto é un manjar. É un manjar. Bueno, para hoxe vou deixar quedar a cousa. E deixo-vos hasta outro día. Espero que vos guste este, polo menos este pequeniño detalle que vos fixen. E hasta a próxima.